A medula ósea. A medula dos osos, un órgano orixinal que se encontra ao longo do esqueleto, a factoría máis importante onde se fabrican os glóbulos do sangue. Cada día fai 200.000 millóns de glóbulos vermellos, 15.000 millóns de glóbulos brancos, 500.000 millóns de plaquetas. Todo comeza no interior dunha célula grande, a célula nai que diferenciará a súa produción para responder ás necesidades do equilibrio sanguíneo. Unha gran cantidade de alimentos flúe cara ás fábricas de enerxía da célula. Os ribosomas ou mesa de montaxe das proteínas. Multiplicado por 314.416. Iso dá... Non, así non vai ben. 200 que, xefe? Multiplicado por 314. 314.416, xefe. 83 elevo 8. Non me interrompas. Non ves que estou contando. É que conta, xefe? A cantidade de nucleótidos que nos fan falta para fabricar un glóbulo ignorante. Así que só teño que multiplicar para saber cantos fan falta para fabricar 200. 200 que, xefe? 200.000 millóns de glóbulos vermellos. O organismo ten que fabricar 200.000 millóns de glóbulos vermellos ao día. Entendíchelo? 2, 3, 4... 200.000 millóns son moitos, non? Non pensas que debíamos avisar o mestre? Avisalo? E logo non ves que está ocupado? Ah, vale, vale. Ti non entendes o seu xeito de concentrarse. Mira, e iso? Que ten? Pois ten que xa case son 200.000 millóns. 200.000 millóns de que? 200.000 millóns de glóbulos vermellos. É a nosa produción diaria do corpo humano. Que pasa? Ai! Ai, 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 ai! Non pode ser, non? Ou non oiches falar nunca do respeto polo material, sabichón? Agora xa hai un de Non máis. vos preocupedes, nenos. A vida é sobre todo orde, sí, pero non pasa nada por unha unidade máis ou menos. Pero respetar o material tamén forma parte da orde. $99.200.000 millóns. Xa están todos. Esperádeme. Veña, xa vou. Vou. 200.000 millóns, un. Ai, que maravilla! Que ben lo pasamos, rapaces! Ai, como me gusta flipas isto! É unha maravilla, pasear así! Ai, que ben! Aí veñen os novos para darnos la remuda. Que alegría dá ver estes pequechos. E agora ides poder trasladar oxígeno como un glóbulo vermello grande. Oh. A isto se van dedicar os glóbulos vermellos, a trasladar oxígeno. A ver que fan os glóbulos brancos, os policías do corpo. Fannos falta, si, como a todos os días. A ver, a ver... Fíxese nisto. Como? Aquí. Quen ousa, que é iso? Claro, 15.000 millóns, onde teño a cabeza? De calquera maneira, mestre, iso faise automáticamente. A fabricación é automática, é certo, pero hai que vixiala.
Un erro aquí pode ser fatal. E iso por qué, mestre? Os glóbulos brancos están provistos de armas potentes para defender o corpo. Un erro de programación e poderían volverse contra o corpo e os seus componentes, contra nós. Pero como se pode dar un erro, mestre? Non se sabe moi ben, aínda é un misterio. Está todo nos cromosomas, pero o plan pódese ver alterado, por iso temos que vixiar. Mirade, a programación faise toda aí. Oh, pare con eses xogos estúpidos dunha vez, entendido? Oh, isto é cousa de tolos. Estades xogando coa herdanza, coa programación. Que insensatez, que insensatez. Encimas de restricción, encimas ligasas. Poñedevos a traballar de contado. Hai que poñer orde aquí. Vostede! Quen, eu? Si, váiase reciclar agora mesmo. A ver se aprende que non se xoga cos xanes. Corta aquí, diante do té. Volve pegar despois do A. Corta máis, o C non está no sitio. O G non está no sitio. Moi ben, verificación técnica da mensaxe de ADN. Unha reparación excelente, conforme ao original. Envíen o ARN mensaxeiro para a fabricación de glóbulos brancos, grazas. Ah, 15.000 millóns de glóbulos brancos. E agora unha cestiña ben merecida. Mestre, mestre, aínda hai que fabricar 500.000 millóns de plaquetas. Oiches, aínda teño sitio. Onde podo cargar un pouco de oxígeno? Temos que esperar a chegar aos pulmóns, pero antes temos que entregarlles ás células o oxígeno que temos e cargar os seus residuos, o dióxido de carbono. Toma, douche un pouco do meu oxígeno. Hai que compartir o que se ten, non? Estás contento? Ai, esas plaquetas só pensan en xogar. Aquí o capitán Pedriño, circulación fluida no sector, fluxo regular. Todas as sentinelas do corpo están no seu sitio, nada que destacar, coronel. Moi ben, capitán, a ocasión perfecta para que os nosos pilotos novos fagan un exercicio. Temos uns virus da gripe na zona 14, a mucosa do nariz. Non son moitos e ademais estamos vacinados, pero veña, dé as instruccións para que nos libren diso o máis rapidamente posible. Entendido? Ás súas ordes, coronel. Aviso para a unidade XO de linfocitos B. Unidade XO, alerta de virus da gripe, tipos sen identificar, zona 14. Mucosa nasal, recoñecemento inmediato, cambio de corto. Na zona 14 da mucosa nasal. Virus da gripe. Tipo sen identificar. Verificación inmediata. Linfocitos B designados. Engalaxe inmediata. Engalaxe inmediata.
Mucosa nasal, zona 14, adiante. Non o recoñezo, non teño ese virus na memoria. Eu tampouco. Calma, amigos, eu teño, non vos preocupedes. Está todo ben, podedes entrar. Veña, volvemos para acabar o almorzo. Anticorpos específicos pro virus 113B, preparados? En marcha! Vale, agora multiplicámonos. Ai, teño medo. Ai, Exercicio rematados en dificultade, coronel. A vacinación foi eficaz ao 100%. Solicito que acudan os macrófagos para despexar o terreo. Cambio corto. A todas as policías, atención, alerta xeral, as nosas tropas non nos obedecen. Hai unha rebelión na policía do corpo. E veña máis glóbulos brancos, só dos brancos. Son demasiados, non che parece? eu penso que saberán o que fan aló enriba, non? Non o entendo. Deberíamos estar facendo plaquetas e seguimos aí cos glóbulos brancos. Será que nos fan falta moitos glóbulos brancos? Moitos, pero mira para aí. Non, isto é demasiado, 15 veces demasiado. Chamada ás enzimas de restricción. Hai que reducir como sexa esa produción. Reparación urxente, urxente. E apurar un pouquiño. Aquí, hai que cortar aquí. Imposible, non podo. É certo, eu tampouco. Ti viches que cabeza teño? Ti biches que cabeza teñen? Isto non é normal, digo cho eu, non é normal. Ben. Alto! Alto! Están obstruindo a circulación. Pasen por aquí. Deben cumprir o regulamento como a todos. Non sabemos nada de regulamentos. Veña! Un momento, carné HLA. Aquí o ten, válelle. Non me vale, porque vostede non é da mesma especie que o noso corpo. A mellor son vostedes os que non son da nosa especie, eh? Veña, adiante, amigos. Sí, veña, vamos. Non lle pagades caso. Veña, iso é. ¡Qué maravilla de paseo, verdad! Estábamos moi preto do corazón. De súpeto, unha válvula péchase e encérrame. Fixademos que situación. Despois dun instante de emoción xa me daba por perdido. Que pasa? De onde saen?
Nunca vira tan malos modos na policía. Gustaríame saber se isto é normal. Como que sea normal? Cando os glóbulos brancos atacan a poboación do seu propio organismo non é normal, é unha enfermidade. Ou iso penso É eu. grave. Pois sí, pode ser moi grave. Ai! Volvéronse todos, isto é a anarquía. Non me encontro ben, nada ben. Non me sinto ben, nada ben. Mamá, dóeme todo. É que tes febre, pequeniña. Deítate, que vou chamar o médico. Oh, case 40, é moito. Dime, Pequecha, onde che doe? Non sei, por todo, as pernas e o pescozo. Que me di, doutor? Ainda non o sei, voulle sacar un pouco sangue. Vaime doer. Non, vaiche picar un pouquiño de nada. Vale. Xa está. Vou facer unha análise para saber que causa estas dores, Pequecha. Volvo despois. Glóbulos brancos salvaxes, anárquicos, Dígame, doutor, é grave? Si, Flor, é moi grave. É unha enfermidade do sangue, é unha leucemia. Os glóbulos brancos están descontrolados, non protexen o corpo, ameázano. E que podemos facer, profesor? Hai que destruir todos eses elementos malos do sangue, e por desgraza non temos dos bos para que o fagan. Pero tranquila, hoxe en día estas enfermidades teñen cura. E o seu fillo, Pedriño, será un recurso precioso. Pero antes de nada hai que poñela pequena nun cuarto estéril. A análise é clara, anemia grave, perda de glóbulos vermellos, de plaquetas, multiplicación rápida de glóbulos brancos salvaxes. Hai que apurar, destruir todos eses glóbulos. Menos mal que estamos ben armados. Que pasou, mestre? Vostede debe o saber. Como vos dixen antes, é unha enfermidade grave do sangue. E imos morrer todos. Nós, desde logo, sí, pero se todo vai ben, o corpo vivirá. Como? Sen nós, mestre? Non, será con similares a nós que virán despois. En nós a vida non é posible. Entón volverémonos xuntar todos. E poderemos seguir compartindo oxíxeno. Iso mesmo. Como me gusta o aire puro. Que pasa agora? Mirade! ¡Vamos! ¡Vannos somerxer! Glóbulos brancos sentinelas do corpo destruídos, glóbulos vermellos portadores de enerxía decimados, fábrica de medula ósea destruída, produción cero, defensa do organismo cero. A vantaxe desta situación é que todos os glóbulos brancos salvaxes están destruídos, a súa fábrica está arrasada, agora hai que reconstruir. As células anárquicas elimínanse e cesa a súa fabricación, pero a Pequecha agora non ten defensas contra os xermes e os microbios. Haille que dar outros defensores, e iso non o pode facer ninguén mellor que a seu irmán. Como é iso?
Pódelle doar células da súa medula ósea. As deles tan sás e teñen o mesmo sistema HLA ou as mesmas especificacións que as da súa irmá e axudaránnos a reconstruir todo o destruído. Aí está o noso Pedriño, non che vai doer nadiña, vale? Só unha picadela de nada aí. Non me gustan as picadas, pero quero que se poña ben, así que vale. Meu cariño. E agora que, mestre? Pois agora hai que esperar o milagre da vida. As células que lle inxectamos farán unha viaxe longa, unha viaxe extraordinaria. Mira, da vea do brazo irán subindo ata o corazón. Desde aí o ventrículo dereito expulsa a aorta pulmonar e pasan polo pulmón. Despois lánzanas á circulación xeral, arterias, arteríolas. E continuarán o seu camiño sen parar ata chegar á medula ósea. Como se soubesen desde toda a eternidade que tiñan que chegar aí e non a outro lado. Vai ben, mira! As cadeas de produción están funcionando, as cadeas de produción están funcionando! Gañamos, gañamos, gañamos! Vai todo ben, aínda hai que esperar un pouco, pero creo que vai todo ben. ¡Ay, qué maravilla! ¡Te van a pasar! Estás ben? Sí. Ai, o oxíxeno, como me gusta. O seu carné HLA. Está ben, poden circular. Vai todo ben, tenente? Vai todo ben. Creo que saímos do paso. Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie,